A ver, este é un vídeo sobre todo para os meus galegos que me siguen por aquí, porque realmente eu estou notando como un cambio en todo o que é mundo de, sobre todo, xente xoven, vale? Gostaríame saber se a vos tamén vos pasa. Eu sempre que falei galego, toda a miña vida falei galego con meus pais, na casa, no colegio, pero cada vez que salía da casa, e non era para ir ao cole, porque eu iba a un cole que era como nunha aldea de aquí de Ribeira, vale? Entón sí que se falaba, pois, moitísimo galego, pero sí que é certo que cada vez que saía da casa e iba, pois, ao centro da cidade, non? Eu vivo en Ribeira, quedaba con amigas que non eran do colegio, en atletismo, en todo o que non estaba dentro do que era o meu entorno familiar. Vou incluir o colexio dentro do entorno familiar porque a miña nai era profesora no mesmo colexio, vale? Falábase castelán. Vale, pois eu agora, últimamente, igual en outras zonas de Galicia é completamente diferente, vale? Pero sobre todo eu aquí na zona na que vivo estou notando que a xente xoven está falando moitísimo máis galego. Nas cales me incluyo, E fago de unha forma totalmente inconsciente porque eu, como sabedes, mezclo as dúas linguas todo o rato. Creo que tamén é riqueza mezclar os dous idiomas, somos uns afortunados de ter dúas linguas en Galicia. Eu era das personas que estaba todo o rato mezclando, non? Por exemplo, empezaba unha conversación, ao mellor empezaba en castellano, ai tía, que tal? Pois bien, tía, e tú que tal? Pois tía, estou hasta os carallo, en plan, iba todo o rato mezclando un idioma e o outro. Pero, sin embargo, últimamente estou notando que tanto eu como outra moita xente está usando o galego como primeira lingua, e todo o rato. E a min personalmente faime moita ilusión, pero gustaríame saber de que ven isto, porque realmente non hai unha causa que te digas, pois é por isto, non? Que podes identificar. Eu, o outro día, falando cunhas amigas, estábamos falando que creemos que algo que pode cambiar moito e que a xente se este deixando de avergonzar é que hai moita xente agora en redes sociales que está utilizando o galego como primeira lingua, o cal me parece estupendo. Eu non son un exemplo, pero creo que vou empezar a facer moito máis. E outro caso, que creo que tamén é digno de estudiar, e indo comentei tamén onte con outras persoas, é o plan de marketing que está tendo o Celta de Vigo en todo o que envolve a súa imaxe. O sea, realmente o Celta está facendo unha campaña de marketing para o galego e para o uso da nosa lingua e para que estemos orgullosos das nosas raíces espectacular. A min isto non me están pagando, nin moito menos, isto é un análisis que eu saquei e que aparte que saliu esta conversación con outras persoas en diferentes ocasións e todo o mundo pensa igual. Non creo que isto sexa a causa determinante, pero creo que sí que é verdad que axuda moito a que as persoas xóvenes non teñan complejo a hora de falar a nosa lingua. Eu, persoalmente, que son unha persona que sempre falei galego na casa e que cando salía de portas para fora da miña casa falaba castelán porque tiña complexo de ser galego falante, agora non teño ese complexo. Tamén é verdad que estou educando a miña filla en galego, como todos ben sabedes, aínda que con seu pai fala en francés, cando estamos os tres xuntos usamos o castelán. Pero eu, cando falo con Lúa, sempre que estamos xuntas, cando está con os meus avós e todo, a lingua principal é o galego. Entón, eu creo que o feito de estar tan preocupada en que a miña filla adquiera ese amor pola súa lingua, non? Que é o galego, e que non sinta vergonza de falalo, é como moi importante. Creo que tamén é por eso que eu agora, sobre todo cando estou en Galicia, obviamente eu non vou a Madrid e falo en galego, non son parva, vale? Pero sobre todo cando estou en Galicia sempre me intento expresar en primeiras en galego. E se despois a persona que está falando comigo pois non sabe galego ou non lle apetece falar en galego, podo falar en castelán porque non teño ningún problema. E a mí a lingua castelán tamén me encanta, sabes? Estou super orgullosa de falar o castelán tamén. Pero, non sei, está me gustando esta vibe que hai agora, sobre todo na xente xoven, de falar en galego, porque sí que é verdad que fai uns anos as persoas máis maiores sí que tal vez había máis persoas que falaban en galego, ou había moitas persoas que falaban en galego, pero na xente xoven eu persoalmente non o vivía. E ver que agora, por exemplo, salo un viernes a tomarme uns viños e que o 70 ou 80% das conversacións sexan en galego ou mezclando as dúas linguas, pareceme brutal. E honestamente, eu como defensora do galego, e todos o sabedes, porque adoro e amo a miña lingua e a miña terra, faime sentir moi orgullosa. Así que simplemente era unha reflexión, decidime vos o que pensades, pero non sei, eu estou moi contenta con que a xente este falando galego sin ningún tipo de problema, nin de reparo, nin de vergoña de falala.
Viva Galicia, e o galego tamén.